No mes de outubro botarán a andar as escolas deportivas da Pobra. O Concello xestionará directamente as actividades de educación física de base e fútbol sala para os máis pequenos. Grazas á colaboración dos diferentes clubs deportivos, disporán tamén de artes marciais, atletismo, baloncesto, fútbol, patinaxe artística, remo, tenis de mesa, xadrez, tiro con arco e voleibol. Os adultos poderán anotarse en diversas disciplinas, algunhas específicas para a terceira idade. Para persoas adultas ofertamos ximnasia de mantemento, pilates, camiñadas, estiramentos e tamén para a terceira idade camiñadas para maiores e ximnasia para maiores. Para este tramo de idade, de terceira idade, as actividades son gratuitas e tanto para pilates como para ximnasia o precio é de 30 euros o bimestre e sempre cando a xente apúntese noutra actividade sería gratuita. E despois, en canto para os rapaces, directamente desde o Concello xestiona as actividades de educación física de base e fútbol sala mixto, donde os irmáns teñen unha reducción da cuota do 50% e o terceiro irmán gratuito. As actividades desenvolveránse nas instalacións dos propios clubs ou nos polideportivos municipais, unha vez finalizada xa a reforma do pabillón de Venecia. Contaremos cun total de 19 disciplinas que estarán repartidas entre as propias competicións que ofertan os propios clubs e as que desenvolve o propio Concello. Creemos que é unha programación ampla e diversa que vai abarcar para todos os públicos. Por suposto, estamos abertos a que se poda ampliar en función de demandas e, por fin, desenvolverase moitas destas actividades que sean en pabellóns, nos dous pabellóns, que xa estarán á disposición de toda a veciñanza. As preinscricións poderán realizarse a partir do 20 de setembro na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler. Non haberá que realizar o pagamento ata a confirmación da matrícula.